A Xunta reforza a calidade de asistencia comarcal sanitaria. O conselleiro comprometeuse a poñer en marcha no 2025 un hospital de día oncolóxico no Barbanza. O conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Caamaño, visitou esta mañá o Hospital da Barbanza, onde puxo en valor a aposta que está a realizar a Xunta para potenciar a calidade asistencial dos hospitais comarcais. No caso do complexo Barbanzán, dá servizo a máis de 60.000 pacientes. O compromiso da Consellería con os hospitais comarcais é máximo, consideramos que son un pilar básico do que é a asistencia sanitaria en Galicia, non só vertebra o que é a saúde pública galega, sino tamén permite que a poboación acceda, a unha medicina altamente especializada. O compromiso na hora de investimentos tamén con este hospital de Barbanza refléctase en moitas actuacións durante os últimos anos, o que é unha renovación da climatización, un aumento dos espacios das consultas, un aumento tamén do que é espacio de urxencias. O heliporto, Gómez Caamaño apuntou que na actualidade estánse a realizar diferentes labores de mantemento. Estáse a reparar o que é a fachada, como podes ver, tamén están reparándose as portas do servicio de urxencias, tamén están renovándose o que é a esterilización, nova dotación tecnolóxica durante todos estes anos, TACs, equipo de radiocirugía, ecógrafos, apostamos tamén por os recursos humanos, con un concurso de méritos, 13 prazas neste hospital, de que a día de hoxe están cubertas 7, a ver se próximamente podes cubrirse o resto. Tamén falou do futuro e das previsións que hai de poñer en marcha un novo servizo no Barbanza. A nosa aposta vai ir principalmente por o que é un novo hospital de día oncolóxico, creo que é moi importante, porque acerca o que é o cuidado oncolóxico aos pacientes da área e, por outro lado, descongestiona o que é o Hospital Clínico de Santiago, que ten moita demanda de asistencia oncolóxica. Tamén queremos avanzar en o que é unha nova unidade de críticos e, por último, tamén evaluar a posibilidade de que ter aquí unha ambulancia de soporte vital avanzado, que creemos que a comarca o merece. O titular do Departamento Sanitario da Xunta recordou que unha das accións máis destacadas foi a ampliación deste hospital por medio dun investimento de case 2 millóns de euros e un aumento do 40% da superficie total da área de urxencias, grazas a que, remarcou, se acadou unha superficie construída de case 1.100 metros cadrados.